2 minutos. Presten moita atención porque aquí a letra xa saben, fundamental. Vou dedicar a unha familia de carpinteiros de Cerdido que son os pilleiros da Beiras, vale? E ao pueblo de Bebides. Veña, pois para ele. A ver, silencio 2 minutos, xa verán que historia divertida dun afiador. Veña, atención. Eu creín que será certo yo que vi nunha revista cos millores industriales salen da terra da chispa. Por toda a región gallega, por cualquier sitio que queira, siempre se oíron os de Ourense vocear desta maneira. Afiador e paraguero, arreglo fuentes e platos, compro caldeiros de cobre ou marbellas e farrapos. E os que arreglan os paraguas, artes e porcelanas, tamén teñen o costumbre de subir por las ventanas. Miña irmá tiña unha filla de 20 anos e pico, non a deixaba ter novio a non ser que foron ricos. Ela ben non merecía que era unha moza elegante, tiña unha casa de feita e un lameiro de diante. Como se fora un castigo, era moi atento, un paraguero de Ourense con cintille tan gañudo. Para poder estar con ela subía pola ventana, ala pola medianoite cando xa estaba na cama. E ao pouco tempo a rapaza sentíase moi maliña, e el mismo lle foi buscar un médico da veciña. Deulle fretas á barriga, puxolle inyección de suero, hasta que notou que tiña principio un parafero. Miña irmá e meu cuñado e ao enterarse o sucedido empezaron a gritar que aquelo era un alurido. E fomos a contemplar co chorar e perder tempo, chamamos ao paraguero e tratouse o casamento. Mas despois o condenado non se quería sujetar, sempre lle dicía a veciñas tedes algo que arreglar. Unhas non lle feían caso, pero outras van buscar, facendo como que tiñan un clavo que remachar. Diz a mestra do noso pueblo que é unha muller moi lista, non vos hai pior canallas que ser da terra da chispa. Acabouse. Muy bien. Y así se toma su...